As praias de Sanxenxo estarán aínda máis limpas grazas ao traballo de 17 centinelas, un grupo de mozos e mozas de diferentes puntos de España que estarán máis de 10 días no municipio realizando tarefas de voluntariado. É un grupo de voluntarios de prácticamente toda España, son 17 mozos de 18 a 30 anos, pero bueno, aquí o máximo de edade son, o último, o máis maior ten 27 anos. Veñen, como decía, de diferentes partes de España e van a facer aquí en Sanxenxo pois unha labor de recolección de restos do mar, van a recoller un poquiño o que son plásticos e cousiñas así. Os Centinelas do Mar é un campus que permitirá aos rapaces facer tarefas de voluntariado, pero de forma educativa. Por exemplo, van estar traballando en recollida de lixo mariño, microplásticos, tanto en costa como en praia, en kayak, en pádel e tamén con drons submarinos. Vamos a hacer de feito de forma innovadora, digamos, esta parte. Logo farán temas de performance e sensibilización ambiental ca xente bueno, cos turistas, cos visitantes de Sanxenxo, e logo tamén enquisas sobre temas de concienciación ambiental e de cambio climático, de ecoturismo e demais. A posta en valor do patrimonio natural de Sanxenxo combinarase con numerosas actividades culturais e de ocio polas tardes, como visitar todas as parroquias do municipio ou asistir a verbenas da contorna. No nos tenemos que olvidar de que hemos venido aquí a trabajar y a hacer trabajo, pero sí que es verdad que las actividades que se ofrecen pues están muy guay. Por ejemplo, vamos a ver documentales, vamos a ir a alguna verbena aquí popular de la fiesta de San Roque, si no me equivoco, y está guay. Pues las afronto con muchas ganas y con expectativas, no muy altas, pero expectativas, pero yo creo que las van a cubrir. Tengo muchas ganas de ver las orquestas y las fiestas populares que me han dicho que aquí en Hombre, la afronto con actitud, con ganas de aprender cosas nuevas y tal. Y nada, a ver qué me voy a encontrar. Bien, con ganas, sí, ¿no? Ya te digo, yo vengo aquí sobre todo a disfrutar, a desconectar, a conocer la cultura de aquí y ayudar en todo lo posible en el campo, o sea que con muchas ganas y bueno, a ver qué surge. Os rapaces colaborarán co cuidado das praias á vez que gozarán de todo o concello e a comarca. As actividades combinaránse con enquisas e traballo informativo aos visitantes, así como publicacións en redes sociais, o que convertirá tamén a estes mozos e mozas en embaixadores para promocionar Sanxenxo por toda España.